Moi boas. Bueno, pilladesme aquí colocando aquí unhas pantalliñas. Moi boas, Celia. Bueno, boa noite xa a todas e a todos. Se o vas, boas, que tal? Nada, bueno, benvidas e benvidos a outra conversa máis de Orgullo Galego. Esta é xa, bueno, supoño que me escoitades ben, verdade? Porque últimamente nos outros directos non me iba moi ben os auriculares estos, os cascos, pero agora creo que xa me deberían de ir ben. E nada, benvidos a outra conversa máis ao Orgullo Galego, xa é a 80 e pico, a verdade é que teño que contala porque xa debemos estar perto das 90 xa, creo eu. E nada, como sabedes, agora nos minutos vamos ter connosco a Noa e a Andy. Víchedes no vídeo que había da conta atrás, aí unha serie de marcas e proxectos, empresas que son que están suscritas a Orgullo Galego, que contribúen pois para que Orgullo Galego poida seguir a existir, pero tamén teñen visibilidade nas nosas redes sociais, non? Entón, bueno, anímovos a que os coñezades, tedelas tamén na nosa páxina web no apartado de colaboradoras. E nada, como comento sempre, estas conversas todas están subidas na nosa canle de YouTube e tamén en iVoox, en formato podcast. E seguramente este verán vamos a subilas todas xa a Spotify, porque no Spotify temos unhas listas en música en galego, pero agora quero subir tamén as conversas todas, non? Porque sí que xa me dixeron que ali adoitan ter bastantes reproducións, incluso máis que en iVoox, entón agora que, bueno, creo que vou ter un pouquiño máis de tempo, pois ireina subindo a Spotify. Eh, Tamén, bueno, vexo que vades entrando pouquiño a pouco, tamén dicirvos pois que ao longo da conversa, se queredes facer algunha pregunta, metereina sin ningún problema. Tamén a xente que estades hoxe por primeira vez, pois animarvos a seguirnos, a entrar en orgullogalego.gal e a suscribirse. E nada máis, vamos a ver, vou ir colocando isto aquí e voulles dar paso xa, así non tardamos, non se nos fai moi tarde. Moi Hola, boas, Hola, que tal? moi ben. moi ben.
Bueno, aí ainda boas tardes, non? Sí, boas Sí. tardes. Nada, pois eso, benvidos a esta canle de Orgullo Galego. A verdade é que tiña xa moitas ganas de tervos aquí, non? Porque levaba xa dende hai bastantes meses vendo a ver como cuadrar para falar con vos, que ao final foi un pouco máis tarde do previsto, pero bueno, mellor tarde que nunca, non? Sí, é certo. Que bueno, Noa ti xa estiveches que foi no mes de xaneiro, penso, non? Que fora. Sí, bueno, xaneiro, febreiro, por ali, sí. Sí, ti xa Costo estiveras Ferrado, sí. co proxecto do Ferrado, pero Andy é a primeira vez que está aquí. E nada, vexo que sigue entrando xente, entón comentarvos que eso, se queredes facer algunha preguntiña, pois podedes deixala polo chat. Pero antes de nada, aínda que, bueno, eu creo que no mundo este das redes sociais en galego xa se vos coñece bastante cada vez máis, eu creo que vos presentedes e que nos digades quen son Andy e quen é Noa. Entón, quen comeza? Ti queres, Noa? Veña. Bueno, vale, sí. Ala, pois eu son Noa, son de... Bueno, somos do mesmo sitio, non sei que imos dicir, pero bueno, son de unha aldea que se chama Potsdam, do norte do estado de Nova York. Son de aquí, de Estados Unidos, pero agora estou en a cidade de Nova York, vivindo, traballando, tentando non, sabes, afogar co fume que hai aquí, que está fatal, pero bueno. Xa. É certo. E nada, pois son galego falante, neofalante, obviamente, porque non crecín falando galego, pero fun a Galicia no ano 2018 para traballar neste programa que se chama Auxiliares de Conversa. Aterricei na Coruña, logo estive ali na Escola de Idiomas da Coruña por ali, e logo pasei un ano na Rioxa, e nada máis. Pois foi, lóxicamente, en Galiza onde aprendín o galego. Eu sobre eso preguntareivos logo un pouco como foron os vosos primeiros contactos, pero antes, bueno, primeiro vamos a deixar a Andy que se presente. Vale, bueno, eu son Andy, no Bruce Sprinter. E son de Potsdam, Nova York, igual como Noa. De feito, aquí estou. Igual que fume, que horrible. Son neofalante de galego despois de estudar durante 4 anos. Pero o interese na Galiza naceu dende hai moitos anos, como 30 anos. Cursei Filoloxía Española e durante o terceiro da carreira fixen unha especie de o que chamamos study abroad, como un Erasmus en Salamanca. Pois fun de viaxe de excursión a Santiago e quedeme transformado. Dende entón sempre tiña Galiza no corazón. Pero despois de ir Noa a Galiza como auxiliar, fomos de viaxe como familia para visitar bueno, sobre Nadal de 2018. Despois de volver desa viaxe, decidín estudar moi en serio o galego. Aquí estou. Foi que hoxe sorprendeume un tema porque eu pensei, busquei onde vivides, bueno, onde está agora Andy, non? Claro, eu pensei que estaba relativamente preto de Nova York, pero non, son casi 6-7 horas, non? Sí. Claro, é máis o que nos leva a nos ir aquí eu creo que a Madrid ou máis, incluso que ir a Madrid. Sí, é a distancia, é como a mesma de Galicia a Madrid. Sí. Sí, no, sorprendeume que, claro, as distancias son outra cousa. Bueno, de feito, estamos en Potsdam, estamos a media hora da fronteira con Canadá. Well. Pois dixe que a cidade máis preta é Ottawa, a capital de Canadá, vamos. Ostra. Sí.
Sí, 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 sí. Bueno, xa comentastes un pouco aí, eso, cando foi o voso primeiro contacto con Galiza, co galego, comentou un pouco Andy. Ti, Noa, no teu caso, quero dicir, cando foi o teu primeiro contacto? Quero dicir, porque ti tiñas explicado que cando viñas aquí, que un dos motivos, non, para non ir, por exemplo, ao sur de España era o clima, non, ou algo así. Quero dicir, como foron Sí, estes bueno, primeiros contactos? sí, iso é basicamente que cando comezas no programa tes a oportunidade de elegir a túa comunidade autónoma preferida e non sei, bueno, danche como tres opcións. Entón puxen Galicia porque molábame, basicamente. Non sabía moito. Bueno, de feito, non creo que, estive pensando niso, non creo que falábamos moito o pai e máis eu antes sobre a súa andaína por Galiza antes, non sei. Bueno, entón, claro, tocoume a sorte, basicamente, porque vai aleatoriamente, e logo, bueno, rematei na Escola de Idiomas. E ali, non sei, estiven, porque xa hai 4 anos que non é nada, pero parece moito tempo que xa levo co galego, co castelán, Xa, coa xente galega, sabes? Entón, lembro ter lido pois algúns verbas como, eu que sei, Bolboreta e Riquiño, sabes, os artigos de listados como palabras de galego para os de fora, sabes? xa. Entón, xa sabía que se falaba outra lingua ali en Galicia, pero logo, non sei, na Coruña, por desgraza, pois non, a xente non fala moito galego, claro, entón eu tiña o castelán bastante oxidado ao chegar, entón tiña xa bastante co apañar, sabes, co Xa, castelán. Pero logo, claro, pasou, non sei, uns meses e coñecín este tipo que se chama Joe, bueno, chámase Carlos, pero todo o mundo chámase Joe, que é profesor, bueno, agora está en Ferrol no conservatorio, pero naquela época estivo no conservatorio na Coruña, al lado de onde estive eu traballando. Entón, estaba buscando profe particular de inglés. Entón, bueno, comezamos coas clases e todo iso, e notábaselle que custáballe falar castelán, porque é de Lalín, é da Galiza profunda, digamos, non? xa. Bueno, disculpas a todos os de Lalín, pero igual están de acordo que é o centro de Galicia, vamos. Sí, sí, Entón, sí. nada, que o digo con cariño. E nada, entón comezamos a falar un pouco, eu en inglés, el falábame en galego, e logo fun aprendendo máis ou menos. E logo deixamos as clases e xa somos amigos, pero falamos galego entre nós. Sí, sí, sí. No teu caso, Andy, quero dicir, eu lin por aí que a túa primeira vez que estiveches aquí en Galiza fora no ano 87, non? Sí. En 1987. E logo volviches, comentabas antes, anos despois. Notaches diferencias entre a Galiza aquela que coñeceras nos anos 80 a que coñeciches cando regresaches? Bueno, de verdade non sei, porque xa pasaron tantos anos, pois fomos a Santiago cando visitamos a Noa de novo, pois claro, lembrei os sitios e tal, pero non sei, outra xente preguntoume antes, hai diferenzas Sí, entre entón e agora, e de verdade non sei, um, teria que pasar máis tempo aló, claro, porque só estivemos un día, non? De volta, de visita a Santiago. claro. Sí, sí, Pero sí, sí. seguro que cambiou moito. Claro, no, En 30 anos. en 30 anos cambiaría moito, está claro. E algo que vos quería preguntar eu é que, quero dicir, a vos chocouvos un pouco como a realidade de Galiza, como vistes Galiza en distintos ámbitos, tendo en conta a imaxe que hai en xeral no estranxeiro do que pode ser España, quero dicir, porque moita xente cando ven de fora e coñece pois Galiza ou outros territorios ao norte, non? Leva unha sorpresa porque moitas veces a imaxe que hai fora non é coa que se corresponde na realidade, non? Entón non sei se vos chocou un pouco a primeira vez que estivestes aquí. Bueno, pois eu non sei, hoxe en día é posible buscar todo por internet, entón xa tiña visto pois
imaxes e iso, todo iso, pero logo, non sei, chocar non, pero eu non sei que esperaba. De verdade, non sei se esperaba tanta cultura tan arraigada, sabes, cultura propia, digamos. Porque, claro, a outra parte da historia é que o meu pai e máis a miña nai, que é profesora de castelán agora, pois coñeceron, casaron e logo pasaron un ano vivindo en Madrid como facendo un máster en castelán, en lingua castelán. Entón, toda a vida foi como imaxes de, bueno, fotos e tal, de Madrid, de España, de, eu que sei, as cidades cercanas, as aldeas, as vilas, eu que sei, Segovia, Toledo, por ali, Sí. os mesetarios, non? Entón, claro, e logo no instituto, pois, fomos de viaxe tamén, que tiña a oportunidade de ir tamén, e fomos a Madrid, fomos a Barcelona e fora. Entón, sí que notei o verde, que todo é verde, que iso é como Irlanda, Escocia, Nova Zelanda, eu que sei. Entón, para min, iso foi impresionante. O chegar, baixas do avión, porque, claro, eu, de Estados Unidos a primeira vez fun a... tive no voo de Montreal. De Montreal a, eu que sei, a Suiza, e logo Suiza, Madrid, a Zurich, Madrid. E, claro, en Madrid é todo seco, é todo marrón. E logo chegas a Galiza, e dende o avión é como, un cambio así de todo verde. Entón, iso, quedeime impresionado. E aparte diso, non sei, culturalmente iso, pero a imaxe é como xa, estiven como ilusionado, sabes, coa idea de vir. Sí, sí. Ti comentas o de culturalmente, ves, como moi arraigado, entón, porque quero dicir, aquí, seguro que xa o sabes, despois de levar este tempo, pois que moitas veces sempre se fala que estamos perdendo a cultura, as tradicións, etc. Sen embargo, quero dicir, vos ou ti dende fora ves que aínda hai un arraigo moi grande deso, non? Sí, a ver, é como... Moita xente fala diso, pero é como... non sei, é como a xente sempre quere sacar algo negativo. Iso é o carácter galego un pouco tamén, que a xente un pouco negativa, non? Un pouco que, estamos perdendo todo, que está, sabes, caese no noso ceo. Non, para min, ou seja, incluso se vas pola rúa en Coruña a cousa de nada, pois aparece un gaiteiro algún día ou xente que está facendo cousas ou andas pola calle real, está xente facendo, non sei, exposición de muñeira por ali. Entón, é como a cultura está ali. Eu creo que a xente é como... A xente ten como aprecia, sabes, a cultura, aínda que non... Hai moita xente que non fala o galego, por exemplo, si falamos só da lingua. Pero logo, o que en Galicia, a cultura galega, creo que sí notase que a xente como ten cariño, sabes, aínda. No teu caso, Andy, a ti, a primeira vez que estiveches aquí ou a segunda, chamoute a atención como era Galicia, tendo en conta eso, pois un pouco a imaxe que se adoita ter fora? Bueno, as primeiras imaxes que tiña de Galiza vin na película Divinas Palabras. E logo todo ese verde, como igual como dixo Noah, que non foi chocante, pero foi impresionante ver o cambio dende Salamanca a Galiza. Non sei, o orballo máis as cousas que non temos na casa en Potsdam. Non hai edificios de pedra con teto de tellas así como en Galiza. É como, non sei. Quedeme moi impresionado. Sí. E logo, algo que eu
teño curiosidade por preguntarvos, bueno, Noa estivo aquí varios anos vivindo, entón, bueno, foi máis sinxelo, pero quero dicir, como facedes a día de hoxe para seguir practicando o galego tendo en conta que estás nos Estados Unidos e que tampouco na vosa contorna tedes xente con quen falar no día a día, non? Entón, como seguides, como facedes a día de hoxe? Bueno, que conteste meu pai. Porque Bueno, a súa xente por ali. no, teño varios amigos galegos. Coñecín uns galegos cando, bueno, de verdade quería renovar un castelano oxidado. Busquei compañeros de conversa nun web, Conversation Exchange. Por casualidade eran galegos. Despois de volver desa viaxe famosa de visitar a Noa, despois comecei a pedirlles falarme en galego en lugar de castelán. Entón, teño compañeros de conversa en galego, pero a diferencia entre o horario, a hora española e a hora acó, é un coñazo total para acudir para buscar un oco común. Non digas coñazo, di carallada, digo eu. Ok, Esther. Pero sí, a diferencia do horario, sí, perdón. Ti es Esther e eu digo chiño. Bueno, no, é que, bueno, teño compañeros de conversa, cando non podo falar en directo, gravo clips, como a xente que coñece a miña canle de YouTube, pois sabe que, bueno, teño agora 130 clips na canle. Grábome todos os días durante a viaxe ao Chollo. Moitas veces gravo un clip para o meu amigo José, outras veces gravo clips para a canle. Debo dicir noso amigo, porque é amigo de Noa tamén. Bueno. E logo, no teu caso, Andy, que tes no Twitter es bastante activo, tes esa canle de YouTube, como está sendo a acollida por parte da xente as túas publicacións? Quero dicir, pensas que estás tendo nas túas redes sociais, en concreto, unha boa acollida, que a xente pois que che anima, que che apoia, que che comenta e todo iso? É incrível, non podo creer tanta xente teña interés nun yankee que fala galego, pero cada vez máis, cada día hai máis xente que me segue, que apóiame, que amósame moito agarimo, non sei, flipa, a xente flipa, de verdade, por o meu esforzo por o galego. Non só na Galiza, tamén na diáspora, tamén, porque hai xente de Argentina, Uruguai, Deus sabe onde hai galegos, sí. que contacta comigo. É unha cosa moi bonita. E ti, Andy, que vas ali vas todos os días á escola e todo iso, quer dicir, no teu entorno, saben de todo isto que estás a facer, que te chaman da Radio Galega, de Xornais de Galiza, da canle de YouTube, saben algo disto? No, nada, é totalmente un segredo, porque, bueno, de feito, tiven que pedir media xornada hoxe para poder facer a entrevista. Non é que algo, non sei, escandaloso pedir media xornada, pero, bueno, non sei, é parte da miña vida, a parte da miña vida profesional, digamos. Eu creo que lle sorprendería se lles contas que o estadounidense máis coñecido en Galiza posiblemente sexas ti. Sen dúbida, estarían moi sorprendidos.
E logo, no teu caso, eu quería preguntarche, porque ti, bueno, colaboras co Ferrado, estiveches vivindo aquí varios anos, pero aínda que a día de hoxe estás en Nova York, estás xa no teu país, segue relacionado con Galiza, non? Quero dicir, o teu traballo segue está relacionado con Galiza, entón non sei se nos podes falar un pouquiño desto. Sí, bueno, sobre o tema de practicar e todo iso, bueno, teño a sorte de ter moitos amigos por ali, que non sempre falamos todos os días, pero é como sempre podo practicar. Bueno, de feito, teño un moi bo amigo, chamase Alex, que estivo comigo, colega da Escola de Idiomas, que é ruso, pero fala galego mellor que a min. É flipante o tipo. Bueno, por desgraza está, claro, tivo que volver ao seu país natal, que está, bueno, está medio atrapado ali polo tema de, bueno, esta guerra e todo iso, pero seguimos falando. Claro, e falamos en galego, sabes? Escribímonos por WhatsApp en galego. Logo, bueno, a xente do Ferrado, e hai varias persoas que fala comigo. E logo, bueno, nunca se sabe, porque lembro, bueno, estou agora traballando nunha importadora de viños, e temos a oficina no distrito financeiro en Broadway, cerca de preto de Wall Street. E lembro como o meu primeiro día de traballo, pois baixei abaixo da oficina do edificio, hai unha tenda de Gap, de roupa. Entrei e baixei, estaba, bueno, botando ollada non sei que, de súpeto escoito: ai, pero Maruxiña, quédeche tan ben o pantalón. E claro, dou a volta e digo: perdón, sodes galegas? Ai, sí, somos de Vila García, sabes? Entón, é como, é totalmente certo. E resulta que estas señoras, pois, levan, non sei, 15 anos aquí na cidade, que os seus maridos están aquí tamén, que son, bueno, membros da diáspora. Entón, é totalmente certo que hai galegos na Lúa. Pero logo, claro, para contestarche iso, estou, bueno, a parte do traballo co viño, levo un proxecto tamén que ten que ver só co viño galego, que levo unha páxina web que ten que ver co viño galego. E logo, bueno, estaba buscando aquí, se a xente quere seguir esa páxina, que tería que buscar o teu perfil de Instagram ou... Sí, pois a páxina chamase Wines, como viños, en inglés, winesofgalicia.com. Vale. É todo en inglés, é para o público angloparlante. Basicamente, xortei o proxecto porque estiven, bueno, ano pasado, botáronme, entre comillas, de Galicia, deste programa de auxiliares, porque cambiaron a normativa e dixeron que non podes estar máis de 3 anos consecutivos en Galicia. Entón, pois, marchei, que tiven que marcharme. Bueno, tocoume La Rioja. Entón, vivindo ali, pois, decateime de que había moita información na miña lingua materna sobre o viño de Rioxa, o viño de Priorar, Ribera del Duero, Jerez, pero de Galicia, pois, houve moi pouco. Entón, claro, primeiro quixen escribir un libro que aínda segue en pé ese proxecto, pero está máis alá, e logo montei a páxina web para que fose máis asequible a esa información o viño galego. E máis, é como reivindicar a lingua un pouco tamén, a lingua e a cultura, porque a xente é como os titongos, por exemplo, hai moita xente angloparlante que por moi boas intencións, pois pon Ribera Sacra en vez de Ribeira Sacra nunha carta de viños aquí. Entón, é como os pequenos detalles así, pois, non sei, agardo que axude a xente a descubrir Galiza e a descubrir que hai outra cousa aquí. Bueno, tamén, por exemplo, perdoa que estou lembrando, sabes, desos anécdotas, que outro día vin un boletín informativo, digamos, dunha tenda con bastante potencia, que estiveron falando dun viño en concreto de Luis Sancho Rodríguez, que é un produtor do Ribeiro, e ten un viño que se chama Escolma. No boletín, pois, a xente escribiu Escolma, no dialecto galego significa, sabes, é como... Ostras. Sí, quixen, sabes,
Pero Xa, bueno, a xente é que a xente non sabe. A claro, xente non sabe. claro. E logo, Andy, quero dicir, no voso entorno ou, bueno, en xeral nos Estados Unidos, realmente hai coñecemento de Galiza ou é xa máis algo xenérico que se coñece España ou quero dicir, fálase de algún xeito de Galiza? Porque, bueno, supoño, eso xa o sabedes, non? Pero quero dicir, entre esa grande migración que hubo por todo o mundo, dos Estados Unidos foron o que lle chaman Newark, foron ali moitísimos galegos, ainda hai moitísimos ascendentes de galegos. De feito, eu creo que incluso ainda debe estar aberta a Casa de Galiza, pero quero dicir, non sei se hai un coñecemento ou non. Bueno, me depende que hay gente que sí, que sabe algo más de España que Andalucía, porque para mucha gente España es flamenco y Xa, toros. xa, Nada más. Sangría e Esa paella. es sangría paella, pero es curioso que mucha gente nova acá pensa que hay tacos y burritos en España, que xa. todo el mundo hispanoparlante es igual, ¿no? Pero bueno, hay que educar ao mundo. Xa. Bueno, non se pode coñecer todo. Sí, es cierto. Sí, pero logo aquí en Nova York, por exemplo, a xente hai xente que coñece España bastante ben, hai xente que coñece a cultura vasca, por exemplo, hai xente que coñece a cultura de Cataluña, pero logo Galicia é como... Galicia, bueno, para min eu movome moito no mundo do viño, sabes? No meu círculo, Sí, Galicia é moi ligada co Albariño, por sí, exemplo. Pero logo hai máis. A xente pensa que Galicia é todo costa, por exemplo, que non hai... A xente non pensa no interior. A claro. xente pensa na costa, na chuvia, eu que sei. Entón, o marisco, por exemplo. Entón, non sei, pero esa é xente que foi a España, o mellor, ou xente que controla algo. Bueno, xa Sí. sabes, os americanos, bueno, temos a mala fama, sabes, coa xeografía, que non controlamos nada de xeografía. A xente Xa, por lo menos sabe onde está España, pero aparte diso, pois... xa. Sí que hai a fama, aquí moito se di que non sabedes onde colocar España no mapa ou outros países, pero bueno, eu creo, supoño que será máis mito que realidade, porque en todos os sitios haberá de todo, non? Como en todo o Sí, mundo. iso é, sí. Claro, e logo, xa que sacastes agora aí o tema da gastronomía, Andy, Noa, eu quero preguntarvos, quero dicir, que vos parece a gastronomía daqui? Porque, quero dicir, nos Estados Unidos é certo que, como hai xente con orixes en moitísimos sitios do mundo, non podedes coñecer de moitos sitios do mundo, pero, quero dicir, que vos pareceu cando probastes aquí por primeira vez? Pues encantóme. Encántame a cociña galega, española. De feito, tento recrear algúns pratos acá na miña casa. Bueno, son o rei da empanada na miña casa. Fago empanada de zorza, de atún, con pasas, de todo tipo. Polvo a feira cando podo, pero moitas veces é un pouco difícil atopar un polvo de tamaño suficiente. Claro. Sí, bueno, ali onde a nosa vila éche difícil, bueno, atopar marisco en xeral. Eu teño a sorte de estar en Nova York, estamos ao lado do mar, estamos ao lado dun, sabes? Entón, pero logo ali todo o que chega é como conxelado, é como non quero decir de baixa calidade, pero non é o mesmo que en Galicia, onde está, sabes, nadando no mar pola mañá e pola hora de xantar está no prato, sabes? Sí. É un pouco distinto. Para min foi unha experiencia rexiosa, porque eu, sabes, todo o que ten que ver co mar, o marisco,
o peixe, tampouco, sabes, vou rechazar unha rubia galega, sabes, un chuletón. Pero iso foi moi distinto, porque ali, bueno, aquí a comida, bueno, meus pais son bons cociñeiros os dous, pero ali é como algo propio. É como aquí, bueno, en Nova York, por exemplo, vas polos barrios e tal, e tes, pois, eu vivo en Queens, entón hai varios barrios, cruzas a rúa, a avenida, e tes restaurantes, pois, gregos, e logo tes sitios chinos, e logo tes sitios, eu que sei, marroquíes, ou exiptos, ou distintas comidas. Pero o de Galicia, que me pareceu super interesante, que dentro da gastronomía galega tedes, pois, distintas expresións tamén, como a empanada, por exemplo. A empanada, pois, a fariña para facer a empanada, pois, pode ser de millo, pode ser de trigo, pode ser de distintas, eu que sei, cereais, e logo a empanada, pois, o relleno, o recheo, pois pode ser de distintas cousas tamén. Logo dice que o polvo é mellor no interior, que a costa, e cousas así. O sea, é como foi, non sei se foi Cunqueiro que dixo que Galicia o mundo, non, foi, quen foi que dixo que Galicia o mundo? Buah, é que estou perdendo todo. Vicente Risco. Iso é. Pero Cunqueiro seguramente ten algunha cita sobre, sabes? Cunqueiro ten un libro sobre gastronomía galega moi bo, sobre receitas e tal, e cando veñades tedes que probar a empanada de millo, de berberechos ou de croques, como chamamos por aquí nas Rías Baixas, que aparte van coa cuncha. A empanada de millo vai coa cuncha porque fano sobre todo na zona das Rías Baixas, e na zona de Noia e todo por aí, porque a cuncha o que fai é conservar todo o sabor e logo solta o pola empanada, non? E é un... Eu estou aí intentando, mediante Orgullo Galego, socializala moito máis, porque é unha empanada riquísima. A cuncha non a comemos, lóxicamente, tes que apartala ca man, pero sí, hai, e logo na gastronomía o que hai tamén é moitas influencias da emigración galega, non? Que trouxeron para aquí, por exemplo, o churrasco de porco, contan que canto máis se empezou a facer é cando a xente viña da Argentina e tal, porque aquí se facía de tenreira, non? Entón, tamén, quero dicir, inda que temos unha gastronomía moi propia, tamén recibimos influencias de fora. E logo, eu quería preguntarvos, ti, Andy, bueno, ti tamén, no, que estudastes o castelán, estades estudando galego, etc. Quero dicir, atopades algo no galego, algo concreto, algunha característica, algo, pois que non encontredes noutros idiomas, ou algo que sexa propio do galego que non encontredes noutros idiomas, ou algo que vos chama a atención, por exemplo? Bueno, ti. No, bueno, comezo eu. Pois, o que me chamou primeiro foi a calidade musical. Eu fixe na carreira de canto, entón sempre, bueno, meu pai tamén dase ben os acentos en xeral, as impresións, sempre lembro que cando tiña, bueno, cando era máis novo e tal, pois el facía impresións e acentos e tal para facernos rir. Non sei, dentro de España pois hai moita xente que se burla do galego, como, bueno, os galegos cantades, jajaja, jijiji, pero é certo que o acento galego é como máis cantado, e como aquí, pois, o acento, non sei, máis parecido igual sería o italiano, que hai italianos que falen un pouco ta, pero o ritmo e eu que sei, os vogais tamén, ou seja, se imos, sabes, a profundizar coa cousa da lingua e tal, os vogais é moi interesante porque nós no inglés non temos tantos vogais como a vos. E logo, non sei, que máis ia dicir algo e escapoume, non sei. Pero que chamou a atención... o pronome, como se chama? Solidario. Sí, de solidaridade, sí. Iso é, como eche o que hai.
Iso é moi interesante. Cando estiven estudando, pois parece, non parece que existe noutras linguas, pero non sei. Pero é como cousa moi propio do galego. E logo flipei, porque creo que estáse a perder ese xeito de falar, pero contestar co verbo en afirmativo, en plan, fuches a tal sitio, fun. Fun. Sí. Sí, é moi interesante. E no teu caso, Andy, ti notaches algo, quero dicir, algo que no galego pois que te chamara a atención, algunha palabra, expresión, algo? Bueno, cando comecei, bueno, a primeira vez que escoitei galego, flipei que pueden entender que era tan parecida a castelán que porque sabes como é outra língua, pensaba que sería moi difícil, pero non. Non entendo por que hai xente que di que non entendo que dis en tu dialecto, sabes? Porque falando castelán e galego, para min non é moi diferente. Pero sí hai rasgos da língua que son difíciles, como dixo Noah, os pronomes, pero non ese pronome que dixeches, pero onde colocar os pronomes. Bueno, non sabendo onde colocar os pronomes, sí, poderíamos ser políticos en Galicia, sin problema. Sí. Que ia dicir que Albertiño e Maiseo non podemos colocar pronomes para nada. Pero en canto a estruturas e todo iso da gramática, non é moi difícil. Unha cosa, o xénero, el árbol, a árbore, é algo, bueno, que custa un pouco ao principio, pero despois de moita práctica sai moi natural. Encántame a lingua galega. É unha lingua moi fermosa, musical, como di Noah. Non sei, ten algo que non podo describir en palabras, que para min. Din por aquí, ti fai empanada, por ti, Andy, que nos levamos o licor café. Okay. Di a moza é de Nova York, Bronx. Non sei se se refira a que ela é de Nova York. Pode ser. Pero pode ser. E logo, notades, quero dicir, coa vosa perspectiva dende fora, notades pois tamén esos semellanzas entre o galego e o portugués? Tivestes contacto co portugués que vos poida facer comparar pois co galego? Sí, total. Eu fun... bueno, veu a nai da miña moza, fomos o verán pasado e fomos a Lisboa, e eu estiven, bueno, falando galego con medio acento portugués, sabe? Porque eu realmente non falo portugués, eu non... Hai verbas distintas e todo iso, pero eu estive conversando co taxista en galego. El estaba falando portugués e eu galego. E dixome, pero ti tes acento do norte de Portugal, sabes? E costoume un pouco entender a xente ao principio, e logo a única outra experiencia que teño é viaxando no Algarve, no sur de Portugal, e por ali sí a xente ten como outro xeito de falar, e costoume máis, pero unhas verbas, non sei, son no mesmo. Sí. Bueno, ia dicir que para a xente que di que o galego non sirve para nada, totalmente unha merda que non sirve para nada, porque sirve como ponte entre o mundo lusófono, creo que se di, o mundo onde fala portugués, porque para poñer exemplo, escápame o nome da aplicación, pero hai unha na web onde podes escoitar todas a radio de todos os países do mundo. É como Google Earth, pero vas a...
Como é? Google, pero coa radio. Ese que podes escoller como lugar e logo estación de radio e tal, escoitas. Sí, é como un mapa, podes escoitar a radio de calquer país do mundo. Pois, fun a Brasil, pueden entender perfectamente portugués de Brasil sabendo galego. Bueno, tenté, no muy en serio, pero tenté estudiar portugués hay unos años. Pero, no sé, sorprendióme poder entender tanto. Sí, sí, sí. Din por aquí Radio Garden. Sí, Okay. iso é. Sí, sí, sí. E ademais eu creo que no teu caso, Andy, tenes escoitado ou creo que tes comentado en algunha entrevista, non? Que escoitas ás veces tamén a Radio Galega e todo iso. Sí. Sí, sí, sí. De feito, eu equivócome ou a semana pasada estiveches na Radio Galega? Sí, saímos na Radio Galega no tour de Sí. medios por Galicia. Sí, é que a mí sorprendeume porque, quer dicir, xa tedes saído algunha vez, pero como que nos últimos 15 días saístes en moitísimos medios, non? Sí, é certo. Xa estamos acostumados, Sí. xa. Buscamos a xente. Sí, sí, sí. Haberá que contratar unha xente, sabes? Unha Pois sí, sí. Mira, preguntan por aquí si algún día teredes algunha canle de Twitch. Uf. Nunca se sabe. Sí, pode ser, quen sabe. A ver, é que o de Twitch, o de Twitch pode ser, non sei, o que pasa é que coa diferencia do horario e todo iso, o mellor, pois, se facemos algo, non sei, faríamos, pois, vídeos por YouTube. Sí. Ou un podcast, ou algo, sí. Non sei. Pois sí, ou podes gravar tamén a Andy cociñando unha empanada de zorza para que para ver o resultado. Sí. E logo... Iso é o que che falte, sair cociñando na televisión de Galicia, Sí, sí, sí. Pois sí. E ademais, a min algo que me sorprende do Andy no seu Twitter é que cada vez... Bueno, a min xa persoalmente encántame recibir os venres pola noite a túa mensaxe de valoración da semana, porque eu sei que a ti tamén te axuda, non? A poder seguir practicando, pero sorpréndeme tamén, por exemplo, no Twitter que tes moitísimas reaccións, o sea, nas túas fotos que subes, os saúdos, a xente. De feito, en Twitter xa outro día nomeábanche como o alcalde do Gali Twitter, non? Sí. Sí, é certo. Bueno, é unha cousa moi bonita. A xente flipa por as miñas cravatas. Sí. No, bueno, todo iso, o costume de facer o brinde de venres, non sei cando comezou. Pois teño moitos amigos galegos. Cada venres, non sei, comecei a sacar unha foto con unha copa, con unha mensaxe de saúde e boa fin de tal. Pois cando atopei Twitter, ou cando comecei en Twitter, decidín facer a mesma cousa. Entón, cada venres fago brinde de venres, a xente apreza moito. Amósame moito agarimo. E logo, quería preguntarvos tamén se coñecedes a situación lingüística que hai en España, no sentido de, a parte, a máis do galego, que tamén, bueno, pois eso, que está o éuscaro, o catalán, que tamén, bueno, en situación de maior vulnerabilidade, pois o asturiano, non sei se pois tedes unha idea máis ou menos a realidade lingüística que hai. Home, claro. É que hai que ser realista tamén, polo que falo, porque o que dixen antes sobre a cultura arraigada e tal, é que non... Quero decir que pareceme polas miñas conversacións e miñas experiencias coa xente galega que o galego obviamente é unha lingua minorizada, vale? Culturalmente
pola política que leva non sei cantos anos, pero dende a estatua de autonomidade imos, dende os 80, sabes? O sea, o galego leva sendo unha lingua minorizada. Non se pode negar iso. O que me parece bastante guai é que a xente nova, bueno, a xente de todas as edades, pero sobre todo a xente nova que está como convertíndose en neofalante, eu coñecín xente neofalante, entón pareceme que temos que ser como optimistas sobre o tema da lingua. Pareceme que, bueno, podería ser peor, antes de nada, podería ser moito mellor, obviamente, pero podería ser peor. Pero aparte diso, o que quero decir é que hai moita xente que igual, non sei, escoitanos na radio galega ou escoita pois algunha outra persoa falando, un neofalante, quero decir, ou, non sei, lee sobre dous estadounidenses que falan galego, que logo poden examinar e dicir, hostia, pois está ben a cousa que esa xente fale. Outra cousa é que hai como un movimento político, un movimento cultural que poña en valor a lingua. Iso non sei, non vin moito, sabes, en Galicia. Vin como casos aislados, pero logo a nivel culturalmente, o traballo que facedes vos está moi ben para reivindicar a lingua, sabes? Pero logo, aparte diso, aparte da xente, pareceme que a nivel, sen entrar moito na política, pero pareceme que a nivel administrativo e todo iso, fai falta moito traballo para iso. Porque o galego, históricamente, pois, o catalán, por exemplo, ten o apoio da burguesía, que históricamente a burguesía falaba catalán, ou a euskera, que ten como outra cosa, non sei. Pero o galego, pois, necesita ese apoio, entón necesita o apoio da xente. Se dous tipos de Nova York falo galego está ben, pero non podemos facer, sabes, todo o traballo. Sí. No teu caso, Andy, ti coñecías pois que eso, no Estado español había, bueno, hai outros idiomas distintos ao castelán e todo iso. Eras consciente un pouco ou fuches coñecendo pouco a pouco? Bueno, sí, antes sabía algo, pero bueno, por ver tanto, porque veo TVG todos los días, veo nas redes cosas todos los días, voy aprendiendo máis sobre a situación. Merqué o libro de Carlos Cayón, o libro negro, iso. Bueno, impresionante, moi triste a vez saber toda esa historia. Non sei. Moitas veces penso que vivo nunha fantasía, nunha burbulla, porque vivo moi aparte, non na realidade de como é a vida na Galiza. De feito, falando con Noah, de que bueno, estou moi animado de volver a Galiza para poder falar con galegos en directo. Él díxome que, bueno, que estará sorprendido que hai moita xente que non fala galego. De feito, case non podo falar en castelán agora. Que chegaré en Madrid e non podré falar castelán. Entón, hai que volver a estudar un poquinho. Pero, non sei, eso, prefiro vivir na miña fantasía de todo Deus falando en galego na Galiza. Agardo que sexa realidade en canto veña. Pois sí, e ademais ti, Andy, eu creo que tamén está servindo como inspiración para algunha xente. De feito, eu penso que contactaron contigo de algún colexio, non? Ou non? Sí, inicialmente, pero non contesté que sí, que contácteme, pero non, despois diso non teño nada. Pero, sí. Pero logo, esto moi... A xente de ese instituto de Lugo, non? Falas de Leiras Pulpeiro? Sí. Porque
contactóme una É que mestra... é tan famoso, hai tanta xente contactando, sabes? Xa non... Bueno, no, contactóme una mestra hay unos días para que quería, no sé, hacer algo ca clase, no sé, como un video chat o algo. Estoy listo, disponible. Hay que contactarme. No, o contacto con Lera Pulperio pasó durante la pandemia cuando era mestre virtual, enseñando infantil virtualmente, puedes imaginar. Comencé ese año comencé con a Canle, a directora da equipo de dinaminación de galego, no sé cómo se dice. Sí, equipo de dinamización lingüística, penso que... Iso é. Contactóme para decirme que estaba amosando y esa rapazada os meus clips. Para, no sé, como inspiración o para ejemplo, si ese bello puede hablar en galego, ¿por qué no? Ti puedes hablar en galego. Eu que sei. Pero todos, bueno, no todos, pero muchos alumnos mandaronme preguntas, escribieronme preguntas y fixen 2 clips, creo, contestando las preguntas. Sí. Din por aquí, a min encántame ese espírito carpe diem do Andy co brinde semanal. Moi ben. Pois sí, no, a xente sorpréndelle moito, porque eu dende febreiro estou indo a bastantes institutos do país, amosolle clips vosos, o Noa cando estivo Noa de cando verdade. estivo co do Ferrado de Andy, e a xente alucina, e eu a parte intento picalos, non? E dicirlles, oe, que mirade aquí xente dos Estados Unidos aprendendo galego e vos estades aquí e non falades galego e tal, e a xente sorpréndese moitísimo. Hai que mandar saúdos de volta a esa... Alguén comenta saúdos dende a gaiteira nun jalego exiliado na Coruña onde non se fala galego. O Artai, sí. Sí, bueno, igual na gaiteira aínda fala galego. Aínda un pouquiño, aínda falan un pouquiño. Sí. Logo, eu quería comentarvos outro tema, que, bueno, eso, moita xente pois chama a atención que vos aprendades galegos, non? De feito, bueno, eu hai unhas semanas estive nunha escola oficial de idiomas cunhas charlas, contábame xente de fora, que era de Colombia, Venezuela e tal, que están aprendendo galego, e que moitas veces intentan coa xente de aquí non falar galego para practicar e que a xente non lles contesta en galego porque non lles sabe falarlles en galego a eles, non? Que lles sin bueno, pero entón teñen que xuntarse entre eles mesmas para practicar o galego. E que lle din, bueno, pero que o galego non serve para nada, o importante é aprender o inglés, porque o galego non serve para nada, é perder o tempo e tal. E vos que opinades sobre iso? Bueno, que a xente tenta falar con xente de Galicia e a xente non contesta en galego, dis? Sí, no, por exemplo, contábame algunha xente, non, que cando están aprendendo galego, cando intentan falalo coa xente de Galiza para practicar, que a xente non lles contesta en galego e que incluso lles chama atención ou lles sin, bueno, pero non é necesario que aprendedes galego, que o galego non serve para nada, aprende de castelán. Logo a xente de aquí de Galiza moita xente di, no, pois o importante é aprender inglés porque é o que nos vai mover polo mundo e o galego non serve para nada. Sí. Que opinades sobre iso? O que acaba de comentar alguén, pensamento colonizado, estou completamente de acordo. Que a min, por exemplo, traballando no ámbito educativo, cando estiven, 3 anos, estiven nunha escola de idiomas, vale? Entón, claro, estiven co xente de bastante alto nivel de inglés, en concreto daba clase de C1 e C2. Claro, entón, esa xente
podía expresarse bastante ben, tal. E falamos de moitas cousas, pero logo, se eu fose un rapaz ou rapaza de 13, 14 anos e tivese que aprender bioloxía en inglés sen saber ni jota de inglés, non sei que faría eu. Pareceme unha locura absoluta, unha tolemia, digamos, unha parrada, non sei, non me sai as sinonimias, vale? Pero pareceme fatal que non Sí. se dá, incluso en núcleos de población maioritariamente galego falante, que por normativa non se pode dar matemáticas en galego. É como que estamos facendo aquí? É como é a mellor xeito de como fomentar ese autoodio na xente. E eu creo que realmente existe unha especie de autoodio en algúns galegos, porque o sentimento de o galego non serve para nada. Claro, porque a xente sempre... Perdoa que estou bueno, indo a cousas. Sí, no, pero entendo, sí. Non, que outra anécdota que teño unha amiga de Foz, a Mariña Lucense, que é médica, traballa en medicina xeral nun hospital, non sei, en Santiago, pero é galego falante, é a súa lingua materna, e logo contoume que unha vez, moitas veces, que chega xente maior, como ela é médica, como é figura de autoridade, a xente maior falalle en castelán. Ela contesta en galego e eles contestan en castelán, porque como algo moi super arraigado na súa consciencia que ten que falar a autoridade en castelán, porque a lingua de tal, a lingua do cura, a lingua do médico, a lingua do profe, a lingua do político, non sei. Entón, iso pareceme que a explicación é moi lóxica se miramos a historia, toda esta historia, que a xente reaccione así, cando falamos os de fora galego, pero para qué? Pero para que queredes aprender o galego? Non sei, pareceme fatal, pero é lóxico dado a historia. No teu caso, Andy, ti que opinas? Pois a xente que di que non é necesario aprender galego porque está condenado a desaparecer, que o importante é estudiar inglés. Pareceme unha perda enorme. A lingua galega é parte da cultura. Non sei, é unha herdanza cultural, digamos. Non sei. Deixar de falar por motivo de cartos, que non é certo gañar cartos falando en inglés, sendo español ou de outro país. Moitas veces a xente que quere aprender inglés non chega ao nivel apto para o que pensa, digo, non sei. Sí. Entendo, pero non entendo. Entendo porque vexo moito, leo moito, falo con moita xente sobre este tema, pero como friki de linguas estranxeiras non podo entender non querer seguir cunha lingua materna ou lingua nai, digo. Non sabedes o tesoro que é ser bilingüe ou trilingüe, que é moi difícil, sendo angloparlante nativo, aprender outra lingua e chegar a un nivel imposible. Nunca chegarei a ser bilingüe en castelán, ni en galego tampoco. Deféndome, pero nunca voy ter ese nivel como un nativo. Sí. Di por aquí Madia Levo, como se falar galego impedir aprender o inglés. E é verdad, non? O sea, é como se ti lle dis unha persoa de, non sei, de Italia que deixe de falar italiano
porque o importante é aprender o inglés, como se fose incompatible aprender unha lingua ou outra, non? Ou seja, Sí, bueno, por iso volvendo ao tema da educación plurilingüe, pareceme moi ben que a xente aprenda inglés, pero si temos a opción de algunhas clases en galego, hai que escoller, ¿no? Entre clase en galego ou clase en inglés. Bueno, a música, que damos, en inglés ou galego este ano? Bueno, en inglés, ala. Educación física, en galego ou inglés? E que pon o galego e o inglés no mesmo nivel, por debaixo de castelán. E como castelán é para sí. asignaturas importantes, é verdade. E logo, bueno, o galego, ala. O inglés, ala. Non sei. A min, pareceme fatal. Sí, di por aquí o Artai que no seu instituto dan as matemáticas en galego porque non hai control, pero que a maioría dos profesores dan as clases en castelán. Bueno, pode ser, pero eu lembro tamén que saiu nas novas que multaron a un profe hai uns anos por dar mates en galego. O sea, Sí, que, foi na Pontenova, que é un concello de Lugo, que, por certo, estiven o mes pasado ali, e o instituto onde sancionaron a esa profesora, máis do 90% dos alumnos son galegofalantes. O sea, prácticamente ali todo o mundo, máis do 90% son galegofalantes. O sea, todo o mundo fala galego. Entón, é un pouco absurdo. Di por aquí o Luís tamén que cando emigrou a Derry, a xente galegofalante tiña máis facilidade co inglés que a xente de comunidades nas que só se falaban español, por exemplo. Sí, claro, é lógico. Cantas máis linguas saibas, pois mellor falas, mellor aprendas. Sí. Eu creo que non sei, o exemplo aquí en Estados Unidos, por exemplo, que hai outro debate que vai sobre as carreiras na universidade, e hai moita xente que di ti tes que estudar algo informática ou algo relacionado coa tecnoloxía, algo ciencia, porque así comezas a cobrar, comezas a cotizar, porque se estudas artes, humanidades, eu que sei, pois é unha perda de tempo. Sí. Pero é como hai cousas que nos permite vivir mellor, como construir unha ponte, pero logo hai cousas que fai que a vida merece vivirla. Entón, eu creo que é un pouco así, ou seja, incluso se aprendemos o inglés para viaxar, para facer negocio, o galego fai que a vida merece vivirla, porque é unha cousa cultural. Sí, está claro. Di o Made Alevo que eu son mestre en Vilanova de Arousa e a perda de falantes novos é alarmante. E sí que a situación é así, non? Entrando xa no final, eu, antes de nada, quería preguntarvos, comezando por ti, Andy, que contas seguides en galego de aquí de Galiza, pois para informarse, bueno, para coñecer máis sobre Galiza, para ler o galego, que contas Instagram, Twitter, páxinas web, etcétera, seguides? Non podo nombrar todas as contas que sigo, que, bueno, si pon galego, sigo. É de verdade que, bueno, Orgullo Galego, claro, que aprendín moitas cousas, non sei, ademais de a túa conta non podo pensar de outra de nome, pero xuroche que todo, que si poderías ver a lista de cousas que sigo, é enorme. Sí. E no teu caso, Noa? Bueno, o que aparece máis, eu non teño Twitter, só teño Instagram, pero non sei, bueno, eu o que me ven á mente é Nós Diario, por exemplo, porque pon as novas en galego, ás veces hai verbas distintas, bueno, Nós pode ser un pouco reintegracionista a veces coa cuarta feira e todo iso, pero bueno, o sea, a súa vez é como un galego super mega normativo, incluso indo ao reintegracionismo, o que é interesante para min, aínda que non son reintegracionistas, xa que non falo dese xeito, nin escribo, nin tal. E logo, non sei, hai as contas de xente, estou en contacto, bueno, hai unha
un amigo meu que se chama Antonio Amil, é viticultor e colleiteiro no Ribeiro, bueno, tamén traballa na oficina de turismo de Ribadavia aí, bueno, colga cousas en galego sobre eu que sei, Ribeiro, Viñedo, iso, orgullo galego, obviamente. E logo, non sei, eu para practicar e todo iso realmente falo cos amigos e coa xente e leo cousas, pero non é como que estou en redes todo o rato, sabes, para o contacto con galego, é máis falando coa xente, escribindo mensaxes de WhatsApp. Sí. E tedes algunha expresión ou palabra que vos guste moito do galego? Algunha palabra, expresión ou algo que vos chame a atención, que digas, gústame moitísimo? Bueno, digo, malo será todos los días, mínimo de una vez. E logo tamén socializaches moito no que é o Gali Twitter, o de apertas e buxo tamén, Sí, apertas de buxo. Pois, como aprendiches iso? Pois aprendindo de outro amigo galego que fixo a despedida así, entón adoptei a mesma despedida. Moita xente, non sei, flipa. Sí, a verdade é que sí. E no teu caso, non? A ti tes así algunha palabra, expresión ou algo que te chame a atención ou que che guste? Así de, sabes, en quente non sei, pero o malo será tamén é bastante útil. Eu, depende, cando estou con xente española, digamos, non galego, gústame moito soltar un carallo, porque a xente, sabes, se ríe moito, porque como eu o yankee dicindo carallo, sabes, para decir, en vez de, sabes, para puntuar. Sí. E no teu caso, eu creo que aprendiches algo ou non do Coruño tamén, cando estiveches en Coruña. Home, claro, sí. Eu tive o meu quel na Ronduteiro, neno, e logo, sí, a miña por ali, co chuquel. Sí. De risas, neno, de risas. Sí. E logo ti, Andy, mira, preguntan por aquí se escoitades música en galego, se a resposta é afirmativa, a quen escoitades? Pois teño o Spotify de Orgullo Galego. Bueno, Herederos da Cruz. Da Cruz. Bueno, o problema é que sei as cancións, pero non o nome do grupo. Non o nome do grupo. Pois, din por aquí, increíble escoitar esta xente. Pois sí, a verdad que sí. Bueno, como fai un sol de carallo. Sí, claro. Esa canción. Os Resentidos. Os Resentidos. Sí. Hai outras. Tedes aí o seguinte obxectivo, tedes que organizar un concerto galego ali en Nova York. Sí, a ver que pasa. No, non sei, eu vivo en Queens, vivo a como 2 mazás da Casa Galicia, do Centro Galego de Nova York, que pasei por ali, a historia, non sei, un pouco curiosa, que chamei, falei en galego, e a muller contestoume en galego, pero un galego un pouco, non sei, castrapizado, pero galego. Pero díxome que tes que ser como familiar dun galego, non sei que. Entón logo pasei por ali e falei co cociñeiro que é de Bayona, pode ser, de Ríos Baixos. Bueno, é de Ríos Baixos. E díxome, bueno, ti ves aquí e di que es primo de non sei que, de Bueu, e así entras co teu galego. Entón, igual teño que poñerme en contacto con esa xente a ver se hai cultura galega movida por ali. Sí. Mira, din por aquí, eu penso que é moi bonito saber moitos idiomas, e o galego é unha entre outras, só hai que cambiar a opinión da xente. É como se di, cantas máis linguas sabes, máis vales. E digo isto dende o punto de vista dunha croata. Sí, total. Sí.
Liches, non, estás lendo o chat. Sí, sí. Din por aquí tamén, si, si non nos parece, bueno, influencia da tele ou todo iso que se fale máis castelán, e, bueno, ten parte de influencia eso, igual que todo o que se consume en redes sociais, tamén a maioría estea en castelán, eso tamén influe, non? Pero, bueno, para eso está tamén o Andy cos seus vídeos aí para convencer a xente, non? O noso gal influencer, sí. Sí. Pero podes atopar moitas cousas en galego nas redes Pois. tamén. En YouTube hai Padre Casares, hai Pratos Combinados, hai Home, pero si a xente todas as series clásicos. Os Podes, teenagers non vai ver Padre Casares, vamos. Que os teenagers, os adolescentes, igual non van ver Padre Casares. Bueno, pero temos en Netflix, temos a serie do Sabor das Margaridas que está en galego e todo iso. En HBO van saindo cousas tamén. Sí, hai moitísimo, a verdade é que hai moitísimo para practicar. E logo, xa para rematar, eu quería preguntarvos, tedes pensado volver por aquí, ainda non, como está o tema? Porque eu o que vos quero propoñer é que cando veñades os dous, o Andy tamén, hai que organizar un encontro. Pois, para mí gustaríame ir mañá, pero, bueno, non vai pasar, non este verán. Seca o ano vindeiro, pero ti non podes. Sí, bueno, eu vou estar nunha semana xa. Vou volver a Coruña para vacacións. Non digo onde, para que a xente non me, sabes? Para que a paparazzi non veña. Para que non te acosen. Pero que ves uns días e vacacións, non? Sí, collín, bueno, na empresa, pois teño vacacións. Sí. O que é raro para Estados Unidos, non, pero digo de broma. Non, entón collín uns días de vacacións e vou por ali para visitar a xente, para volver. Entón, a min, claro, gustaríame volver como cada ano ou 2 veces o ano e logo, non que se sabe. Se o pai xubilese ali, pois haberá razón para visitar. Pois sí. Bueno, sería o plan. Temos que poñernos sinón de obxectivo que o ano que ven, no 2024, veña o Andy e facemos un encontro. Ok. Moi ben. Din por aquí, eu a todos en Galicia falo en galego. Quen me quere entender vai, quen non eu podolles falar en croata ou en inglés, pero igual non entenderán. Edítame por aquí Xan 1099, vide por Alita Comics, e vos agasallo con algunha banda deseñada para levar a USA de volta. Bueno, vale. Moi ben. Veña, e nada, e logo, é verdad que esquecía eu antes, ti, Andy, estiveches outro día en Twitch falando de refráns ou algo así, ou foi cousa miña? Sí, pero non lembro como se chama. Apaga o candil? Apaga o candil, sí. Sí, de Gabri Fuentes. Sí. Sí, Entón, convidaronme para falar de refráns galegos, pero son fatal cos refráns. Pero de todos os xeitos pasei no ben. Pero coñezas algún xa, non? Non moitos, non. Bueno, pouco a pouco. Sí. Nunca choveu que non escampara. Non escampara. É a única, ou o único. Pois, mira, din por aquí que antes de rematar que digan as redes sociais que teñen para seguilos. Pois creo que están os perfis de Instagram, polo menos están no Instagram de Orgullo Galego, no post que colgaches, non, Borxa? Sí. De feito, se hai alguén que non os atope, que nos fale por privado, e xa os paso eu, os perfis e ambos, pero se vedes a publicación que fixen onte do cartaz co anuncio, vedes que xa están
ou que fixen hoxe tamén, xa tedes as súas redes sociais E logo YouTube citadas. é E logo, fácil. YouTube do Andy, que Mira tamén quen non lo... fala galego. Eso, aí está, mira quen fala galego. Se non os atopades, faládeme por privado e xa vos paso eu. E nada, con isto, eu creo que podemos rematar xa. E nada, agradecervos estar aquí hoxe comigo en Orgullo Galego. Nada, non é a segunda vez. Andy, eu tiña moitísimas ganas de que viñeras por aquí. Esta é Eu a primeira... tamén. Esta é a primeira, pero xa che vou avisando que vas vir máis veces. Unha churrascada virtual. Sí. Pois sí, pois sí. Eu, a ver se pode ser o ano que ven, veñas por aquí e quedamos e facemos un encontro con O Andy Paparota. Fest. Sí. Sí. O Andy Fest, pois sí. E nada, agradecervos que estiverades aquí. A min, a verdade, faime moita ilusión que estedes por aquí. Igualmente. E nada, darvos as grazas e tamén parabenizarvos polo traballo que facedes de dignificar o galego, porque é moi importante, porque en Galiza estamos faltos tamén pois de referentes, non, que dignifiquen o galego, e eu creo que persoas como a vos axudan moito tamén a dignificar o galego, non? Bueno, agardamos que sí. Sí. Graciñas. A ti. Unha aperta, chao, chao. Outra aperta. Chao, chao. Chao, chao. Chao. Pois, bueno, a verdade deume moita pena xa ter que rematar, pero, bueno, xa son as 10:20, eles xa levaban aquí unha hora, bueno, eu agardo que vos gustase e que estiveron entretido, non? Antes de que marchedes, a conversa vai a quedar subida mañá, penso que mañá, sí, ao mediodía, como moi tarde, vai a quedar subida no iVoox, en podcast, vai a quedar subido tamén na canle de YouTube, tamén dareille publicidade polas nosas redes sociais, e ali tedes todas as conversas que levamos realizadas a toda agora, que son máis 80, non? Entón, bueno, eso eu agardo que vos gustase. A verdade é que son moi grandes os dous e fan un traballo increíble, non? Para dignificar o galego. E nada, saúdos para ti, Sibad, tamén, saúdo, nada, graciñas por estar aquí. Entón, nada, vamos a deixalo, animarvos a seguirnos por las redes, a suscribirse nas nosas canles, nada, vamos irnos agora para outra canle de Twitch, vou facer unha raíz, e isto significa que vamos a ir toda a xente que estamos aquí conectados a outra canle de Twitch que está emitindo en galego. Entón, vamos ali a saudalo, seguide, para que coñezades outra canle. Entón, voulle dar, tedes que sumarse a esta raíz, e nada, novamente, graciñas, e nada, un placer que estiverades por aquí. Vou ver se está indo isto, sumádevos aí, e nada, está dependentes porque faremos novas conversas, vale? Veña, graciñas e chao.